Nacionalista galego, pois temos clara a nosa oposición a que se podan producir novos recortes no ámbito sanitario ou no ámbito educativo. Desde o BNG temos moi claro que frente a esa tese ficticia que defende o presidente da Xunta de que os efectos dos recortes non se están notando, non os están notando os cidadáns, a realidade di máis ben o contrario. Hoxe temos en Galiza, 3 anos despois da chegada do Partido Popular, unha sanidade na que hai máis listas de espera, na que hai mesmo listas de espera en atención primaria, en a que comprobamos pois como os cidadáns sufren e padecen os recortes que se están cometendo neste terreo, ou o mesmo poderíamos falar do ámbito educativo, onde tamén pois Galiza conta con 1.500 profesores e profesoras menos e polo tanto un novo recorte de medios ou único que vai a conducir é a que se deterioren cada vez máis a sanidade e o ensino, que se deterioren cada vez máis, polo tanto, o dereito dos cidadáns á saúde e o dereito a termos un ensino público igualitario para todo o mundo, e cremos que por esta vía, lonxe de existir solución aos problemas, o único que van a facerse agravarse as desigualdades e situar a Galiza nunha posición máis complexa á hora de enfrontar a crise. Nese sentido, nos hoxe tamén queremos emprazar ao presidente da Xunta de Galiza a que compareza no Parlamento na próxima sesión, tanto para explicarnos cal é a situación das contas públicas do noso país e dos seus orzamentos, como a hora de explicarlle a este Parlamento e o conxunto dos galegos e das galegas cal vai a ser a súa posición ante estos recortes. Cremos que a primeira obriga que ten como presidente da Xunta é defender as competencias de Galiza e asumir dunha maneira pois absolutamente sumisa os recortes que quere impoñer en sanidade e educación significa deixar de exercer como presidente do noso país e polo tanto plegarse a unha estrategia recentralizadora que está levando adiante o Partido Popular. Creemos ademais que desde o punto de vista democrático o señor Núñez Feijóo ten a obriga de vir el directamente a explicarnos non só aos deputados e as deputadas, sino ao conxunto dos cidadáns do noso país, cales van a ser as súas actuacións neste terreo. Parécenos que non é de recibo que o presidente se esconda detrás dos conselleiros e que, polo tanto, debe de empezar a dar a cara e a responder pola situación que ten Galiza e polas medidas que ten previsto aplicar. Non? Parécenos tamén desde o Bloque Nacionalista Galego que os feitos que levamos vendo nos últimos meses tamén demostran que o señor Núñez Feijóo non lle está dicindo a verdade aos galegos e ás galegas e que, polo tanto, nos está engañando colectivamente. Leva reiterando durante estes meses que os recortes non nos van a afectar, como xa se decía aquí, mesmo no pleno que tivemos a semana pasada, a conselleira afirmaba que non iba a haber ningún tipo de recorte e, sin embargo, hoxe enterámonos a través dos medios de comunicación que iso non era certo e que están, polo tanto, planificando e pensando en recortar na sanidade e na educación. Parécenos que estamos asistindo a unha situación que é moi grave para o noso país, tanto do punto de vista dos dereitos dos cidadáns como do punto de vista do propio funcionamento dun sistema democrático. Hai un atentado nas formas, claro, á democracia, hai un atentado ao noso autogoberno e estáse producindo tamén un atentado e unha minoración dos dereitos dos cidadáns. Para o BNG, cremos tamén que é necesario denunciar que estes recortes non teñen que ver coa crise, sino que teñen que ver con un programa ideolóxico no que o Partido Popular claramente quere vender e poñerlle en bandeixa a sanidade e a educación a determinadas empresas, polo tanto, a intereses privados, favorecendo claramente os mesmos en detrimento do interese xeral. Parécenos tamén que é moi grave a invasión de competencias que se está producindo neste momento, que vai claramente nunha liña recentralizadora do Estado, convertir en papel mollado un autogoberno que xa é cativo de por sí, e parécenos ademais que non é función, polo tanto, do goberno do Estado decidir recortes que deberían, en todo caso, discutirse no ámbito do Parlamento de Galiza. O Estado, si quere,
pode recortar noutros ámbitos, pode recortar en gasto militar, pode recortar nos gastos tamén, por exemplo, da Casa Real ou en outro tipo de gasto improductivo. Parécenos que esas son as competencias que ten o Estado e non impoñerlle, xa non a Xunta, sino os galegos e as galegas, unha política que é absolutamente suicida. En todo caso, a nos parécenos tamén que sería máis atinado neste momento que o Goberno reconsiderara outro tipo de medidas. Acabamos de ver como se quere aplicar unha amnistía fiscal, cando realmente o que tiñan que estar facendo pois era atacar e combater a fraude fiscal. Se o Goberno, en vez de facer esta amnistía fiscal, pois realmente se implicara por recadar todos esos fondos, non, que se evaden do fisco no noso país, pois estaríamos vendo como non só non eran necesarios este tipo de recortes, sino que tería unha capacidade recadatoria moito maior que a que ten neste momento. Por tanto, a nos parécenos que os recortes que plantexe o Goberno central non son aceptables nin pola forma nin polo fondo e que o señor Núñez Feijóo debería, máis que ser un fiel servidor do Partido Popular, preocuparse por servir e por ser útil para os intereses de Galiza. E iso pasa en primeiro termo por opoñerse a calquer tipo de recorte nas contas públicas e, en segundo lugar, por ser capaz de vir ao Parlamento a dar a cara, a explicar cal é a situación que temos neste momento e tamén escoitar as alternativas que lle estamos plantexando desde a oposición. Nos, desde logo, o que sí que agardamos é tamén que por unha vez se nos diga cales son os orzamentos reais que neste momento ten a Xunta de Galiza. Agardamos que o señor Núñez Feijóo non pretenda reformular uns orzamentos que son aprobados neste Parlamento por a porta de atrás e sin o de necesario debate e contraste democrático nesta Cámara, non? Pero que nos parece especialmente grave este novo recorte de 7.000 millóns de euros para a sanidade que anuncian mediante unha nota de prensa e que está fora dos orzamentos do Estado porque efectivamente se corresponden con competencias galegas. A pasada semana, aproveitando unha pregunta en pleno e aproveitando emplazamos dende o BNG a conselleira de Facenda a explicar como iban a afectar esos recortes en Galiza e a conselleira negou que iba a haber afectación aos orzamentos galegos desos recortes. Na pasada Comisión Quinta tamén, a pasada semana, o secretario xeral do Sergas, en dúas preguntas consecutivas, foi incapaz de explicarnos cal era a proposta que Galiza iba a levar ao Consello Interterritorial que se celebra o día 18. Foi tamén incapaz de contestar a que recortes estarían dispostos a aceptar e que recortes non asumirían, que nova estrategia sanitaria iban a defender para Galiza no Consello Interterritorial. E este fin de semana atopámonos nos medios de comunicación con que o presidente do Goberno galego pide axuda aos galegos, pide axuda aos galegos e ás galegas para financiar a sanidade mentras lle perdona unha multa de 3 millóns de euros a un amigo. Nos entendemos que ese criterio da equidade que ten a Consellería de Sanidade, que consiste en aumentar o financiamento da sanidade a través de gravar as rendas dos pensionistas, porque do que estamos a falar de gravar as rendas dos pensionistas, que en este momento son os únicos excluídos do copagamento farmacéutico, é absolutamente inxusta para a sanidade galega. E entendemos tamén que unha mostra de cobardía que quen tivo tanto valor para defender o catálogo galego de medicamentos frente ao Goberno do Estado en este momento este disposto a asumir sin contestar recortes no financiamento sanitario e recortes das súas propias competencias e, por tanto, nos registramos iniciativas tanto na fórmula de control do Goberno como na fórmula de proposición non de lei para, por unha banda, que se explique en sede parlamentaria como xa tiveron ocasión e non fixeron, que defensa van facer do financiamento necesario para que a sanidade galega poda cumplir co seu traballo e, por outra banda, instando ao Goberno a que non renuncie a súa obriga de defender ese financiamento xusto e que defenda os intereses de Galiza no Consello Interterritorial, negándonos a que asuma ese papel sumiso de non ser un problema para Mariano Rajoy. Nos entendemos que se o presidente do Goberno ten que escoller entre ser un problema para España ou ser un problema para Galiza, a súa función é escoller
non ser un problema para Galiza. E entendemos que coas súas actuacións dos últimos días está demostrando que prefire ser un problema para Galiza que ser un problema para Mariano Rajoy.